Toneladas de tapóns como estes están a chegar en forma de axudas grazas á colaboración dos lucenses e o traballo de voluntarios como Consuelo. Para nosotros que damos os voluntarios, nos alegra moito saber que con o noso traballo podemos solucionar algún problemilla destes que hai por aí. Problemas con nomes e apelidos. A sede do Progreso acolleu este venres o acto de entrega de 3 novos talóns aos presidentes das asociacións Dignidade, Pastoral e AMPA das Mercedes. Neste caso, os beneficiarios serán nenos e nenas que se lles financiará o xantar nos comedores escolares e 2 adolescentes de bacharelato que están a pasar dificultades. En total, máis de 9.000 euros obtidos da reciclaxe de 45 toneladas de tapóns. Son 6 familias e 11 nenos. Con 2 tipos de, digamos, becas, que son de... Hai becas de todos os días, de comedor de axuda de todos os días, de desayuno e almorzo, e despois tamén hai días soltos, de 2 días a semana. É o segundo ano que bueno, pues somos afortunadas de recibir esta axuda, e que gracias a eso, pues todos os nosos nenos, todos, sin excepción, poden participar de todas as actividades, e bueno, pues de todas as necesidades que teñen serán solventadas gracias a eles. Recibimos 2 talós de 2.600 euros, que serán destinados a 2 menores, un rapaz e unha rapaza, que axudaralles a emanciparse. Tapón a tapón xa se reciclaron case 200 toneladas que teñen como puntos de recollida todas as farmacias da provincia. Os plásticos almacénanse nesta nave do CEAO que voluntarios seleccionan para o seu posterior reciclaxe. Ata aquí chegan transportados polos camións do Parque Móvil da Deputación. Nos, como administración, temos que colaborar con todo este tipo de actividades, ainda que eu penso que non deberan ser necesarias, que cada administración teña que cumplir con as súas competencias e non deixar a naide pois, que pase fame, que pase por alguna injusticia social, pois bueno, é unha forma de colaborar e vamos a seguir colaborando como a sempre. Dende que en 2013 beneficiarios como Saúl Cancio recibiron as primeiras axudas, no seu caso para financiar parte dun andador, con esta campaña na que colaboran 13 entidades lucenses, xa se entregaron 36.000 euros. 36.000 ilusións.